Que haya unha medida de medir para unha e outra vara de medir para outros. Este debate é vergonzoso e algún día vostede terá que irse do pleno deste Concello por as afirmacións que hoxe ten feito. Eu estou defendendo a un concelleiro que non hai nin unha sola actuación judicial neste momento que diga que non todo o que fixo non é legal. Sin embargo, nas súas filas, señora Muñoz, non ocurre, non ocurre. Hai moitos compañeros seus que xa foron por parte dos medios judiciais declarados culpables de corrupción e que están na cárcel. Xa está ben. E remato o debate e non lle dou a palabra. Por alusiones pido la palabra, presidenta. Pero no les gusta que hablen otros, no les gusta que hablen otros, se ve claramente. Do Partido Popular. Qué lamentable, señora presidenta. Usted sí que tendrá o tendrá que retratarse de sus afirmaciones, señora presidenta. Qué lamentable. Estamos hablando del Concello de Vigo. No puede ser una elección. ¿Cómo se nota que están muy nerviosos, muy nerviosos? E mediante que procedementos foron asinados. Votos a favor da moción do Grupo Popular. A insultar. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 16 votos a favor. Pasamos ao segundo punto da orden do día. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular instando ao Goberno Municipal a que converta os parkings da Porta de Sol e Praza de Portugal en xestión municipal que permita establecer precios razoables e solucionar a demanda de aparcadoiros de residentes. Para a súa defensa ten a palabra o concelleiro do Grupo Popular, o señor Gago Bugarín. Gracias, presidenta. La verdad que hablar de último, cuando uno habla de último, pues tiene una serie de condicionantes negativos, ¿no? Es que la gente está cansada. Pero también te da la oportunidad de percibir en primera persona el cinismo con el que se tratan los temas por parte de algunas personas en este pleno municipal. Y el cinismo hoy viene dirigido por la arbitrariedad con la que se deciden y se habla sobre las concesionarias que afectan al Partido Socialista y las concesionarias que afectan a gobiernos donde está gobernando el Partido Popular. Y el cinismo de aquí hace mucha referencia al tema y a la moción que hoy vamos a presentar. Y el cinismo aquí también hace mucha referencia a hablar de un partido que está enmierdado de corrupción, como es el Partido Socialista, y decir que lo es el Partido Popular. Y es una vergüenza, es una auténtica vergüenza, porque no debemos echarnos la corrupción en cara, porque los que ganan están ahí y son otros partidos. Y habría que aprender la lección, que llevamos muy tarde, señora Silva. La moción que presentamos, la verdad es que la habíamos presentado hace 3 años perfectamente. Podría ser un calco absoluto e igual de la que hemos presentado hace 3 años, solo con dos aspectos inexplicables y bastante agravantes. En primer lugar, el clamor de los centenares de usuarios de los parkings de la Puerta del Sol y de la Plaza de Portugal, duramente afectados y que se ven incrédulos sin posibilidad alternativa. Y en segundo lugar, porque llevamos 4 años de desastre absoluto de esta gestión, en esta gestión, y de lo que era una pelota que se veía venir, resulta que se transformó en una bola de nieve y de imposible explicación. No se puede entender cómo un problema que surgió en el año 2010 y 2011 se fue dejando acrecentar hasta darle una solución 4 años más tarde, muy poco previsora, y que no beneficia absolutamente a nadie, nadie más que a la futura concesionaria. Y es que no se puede entender cómo después de 25 años de concesión, de 25 años de explotación por parte de una empresa privada, ahora que el ayuntamiento tiene la oportunidad de decidir, de solucionar y de paliar la amplia necesidad de demanda de aparcamiento para residentes en las zonas céntricas de la ciudad, resulta que ustedes profundizan en el error, amplían una concesión a 30 años y lo hacen además sin tener en cuenta esta problemática. Y el gobierno municipal, como decía, lejos de aprovecharse de esta circunstancia que es positiva, entró en un bucle de no saber qué hacer, hasta el punto de ir prorrogando sucesivamente, mediante meses, la concesión de explotación de los aparcamientos, provocando que ambos entraran en una situación irregular que es en la que se encuentran actualmente. Y es que, señores, la verdad es que es para hacérselo ver. Hoy es un buen día, hoy es un buen día para explicarle a los vigueses, pero, y no ilegal, irregular, que es distinto, señora Marral. Hoy es un buen día para explicarle a los vigueses, y en especial a los usuarios, abonados y residentes, qué pasó, qué le pasó al gobierno municipal por la cabeza para tener 4 años paralizada en estas circunstancias. estos dos importantes aparcamientos de la zona centro de la ciudad y que algo que se convirtió en positivo, que es que se revierte la concesión, ustedes lo han convertido en un problema. Además, otorgándole una solución, cuanto menos, bastante poco inteligente, muy conflictiva y, por lo que es peor, cogiendo por sorpresa a los afectados. Ustedes conocían perfectamente y conocen perfectamente cuáles son las necesidades de aparcamiento existentes en el casco viejo y en el entorno de Churruca y la Plaza de Portugal. Conocen perfectamente cuál es la problemática que existe en estas zonas de edificación antigua y carente de aparcamientos privados y en superficie. Y ahora, vuelvo a repetir y a reiterar, tenían la ocasión de oro para darles una solución viable y económicamente razonable a estas personas y, sin embargo, profundizan en el error. En vez de aprovechar esta circunstancia para realizar dos aparcamientos de gestión municipal con precios inferiores a la media de parkings de la ciudad, que genere, además, competencia de precios entre el resto de parkings de la ciudad de Vigo, en vez de aprovechar para solucionar el problema de los residentes de la zona centro, ustedes deciden sacar una nueva concesión a 30 años y además con unas cláusulas administrativas que parecen más bien de un parking de la Quinta Avenida. Pero si esto es preocupante, lo que no es menos preocupante, señores del gobierno municipal, es la dejadez absoluta de la Concejalía de Tráfico y del control y la exigencia a la concesionaria de la actuación y la reforma de ambos aparcamientos, aunque simplemente fuese para legalizarlos y ponerlos a la legislación vigente. Salta a la vista el abandono sistemático en el que incurrió ambos aparcamientos. Es interesante recordar el informe de anteproyecto, reforma y acondicionamiento aportado por la Gerencia de Urbanismo en manos del Gobierno Municipal, en el que se hace referencia a las importantes deficiencias en seguridad contra incendios, salidas de emergencias, de accesibilidad, de acabados en el pavimento. En definitiva, un auténtico desastre. Y ustedes tenían la obligación de preocuparse, de hacerle un control y de exigirle a la concesionaria lo que hacen ahora con el Hospital Álvaro Cunqueiro, de exigirles que solucionasen esos problemas. En definitiva, quedan muchas preguntas, como qué va a pasar con los trabajadores de los parkings y también... Moitas gracias, señor concelleiro. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Bueno, nós estamos... Portavoz de Mareas, ten a palabra. Nós estamos moi emocionados, independentemente do tono anterior, estamos moi emocionados pola medida do socialismo real que aplica nesta moción o Partido Popular, que defende, como defendemos os que temos adscripción comunista, que non se son empresa privada, que xestione servicios públicos e que sexa directamente un concello, co cal esta achegada ao socialismo marxista nos parece cando menos curiosa. Decimos cando menos curiosa porque temos o martillo de herejes do Partido Popular, que se chama Esperanza Aguirre, precisamente acusándonos desto no Concello de Madrid, cando pedimos a xestión pública directa dos aparcamentos que son absolutamente deficitarios e que costaban 200 millóns de euros ás arcas públicas. No caso do Concello de Vigo, aquí as responsabilidades son compartidas. O sistema de sustitución de aparcamento en superficie por concesións de parkings sistemáticamente que se concesionaban a empresas privadas, o que ten de vengado nesta cidade, temos todos os que no seu día puso Partido Popular, os que puso Partido Socialista, devengaba en que estas concesionarias privadas, unha vez que non eran capaces, precisamente por esos precios elevados, tanto dos bonos como do aparcamento de rotación, pois nos atopábamos dunha reclamación continua de complementos económicos por parte da Administración Pública a concesionarias privadas. No ano 2004, bastantes débedas tiñan contraídas algúns destes aparcamentos concesionados con este concello e incluso hubo nas últimas concesións destos seis últimos parkings pois que cambiar os criterios porque ninguén prácticamente se presentara precisamente a adquirir esas plazas de abonado porque eran absolutamente prohibitivas para a maior parte, por exemplo, de veciños que viven no entorno da Avenida de Castelao, nomeadamente os veciños e veciñas de Coia, un dos barrios máis acusados pola situación laboral precaria que hai nesta cidade. Polo tanto, con toda naturalidade, cando unha concesión destas características remate, pois eu creo que non estaría mal facer un estudio, como están facendo moitos concellos en todo o Estado, aquí tamén en Galicia, e que sen ningún tipo de coste nin penalización a concesionaria privada acaben revertindo en xestión pública directa do concello. O modelo para nós sería a través dunha empresa municipal de servicios que xestionara directamente este tipo de infraestructuras, porque senón volveremos a ter pois un parking absolutamente prohibitivo ou cun coste altísimo como era da Porta do Sol, e volveremos a ter o mesmo problema. Por lo tanto, en en coherencia coa emenda que nos presentamos ao regulamento proposto o parking da Porta do Sol, na que decimos que se devolva ese regulamento e que se volva a facer un regulamento que tome como primeiro obxectivo, é dicir, no primeiro artigo, que sería o obxecto da norma reguladora, pois que a xestión do aparcamento, neste caso a Porta do Sol da Praza Portugal, sexa de xestión pública directa, que non se faga un sistema concesionario. E lembro que gran parte de empresas piratas que se fan neste sector se crean exclusivamente para gañar un concurso público. Temos casos nesta cidade, no seu día, con Nuaria, de empresas que estaban ligadas a operacións moi discutibles urbanísticas e que ao final gran parte das plusvalías que se achacaban dese tipo de operacións urbanísticas raras, como no seu día pasara no Concello de Totana, acababan xenerando pois a actividade que é a xestión privada dos parkings. Por lo tanto, non estamos de acordo coa xestión pública directa, en ese caso vamos a votar afirmativamente a esta moción. Grupo Popular. Ah, perdón, Grupo Socialista. Señor Regades. Muchas gracias, señor presidente. La verdad, quería empezar contestándole al señor Pérez, ¿no? Lo que ustedes dicen, desde la Marea, desde Izquierda Unida, desde los planteamientos comunistas que hoy aquí expresaban en el Pleno, si nosotros lo decimos que es comunista y que es de Izquierda Unida le parece mal, usted lo dice no le parece mal, yo no sé si le traicionó el inconsciente o lo quiso decir a propósito. La verdad que ahí fuera los ciudadanos y las ciudadanas de Vigo no le dan demasiada consideración, ¿no? Por eso usted, que nos decía en la campaña que iba a tener una alcaldía compartida, pues se quedó a escasos 3 concejales, ¿no? De 17, con lo cual esa alcaldía compartida no pudo ser. Pero en algunos sitios fue, como un compañero suyo de Marea, que se saca usted fotos con él, ¿no? En el Ayuntamiento de La Coruña. Entonces, en la campaña electoral, pues este compañero suyo de Marea, en el servicio de la hora, decía que con la máxima celeridad que eso se tenía que suspender, y lo tenía puesto en su programa electoral. Y como ustedes lo que dicen no lo cumplen nunca, no lo hacen nunca, pues llegó y les tocó gobernar. Entonces, el señor alcalde, Xulio Ferreiro, el alcalde de La Coruña, dice, de las Mareas, de Izquierda Unida, del Partido Comunista, dice que tras analizar los informes, reconoce ahora que podría suponer un risco económico grave para o Concello da Coruña. Entonces, decide, no mes de agosto, no mes de vacacións, otorgar unha concesión ao programa da hora. Entonces, ustedes dicen unha cousa e fan outra. Cando gobernan, fan concesións sumamente delictivas y gravosas para los ciudadanos en los sitios que ustedes gobiernan. Claro, señor Pérez, esto no es una beca, ¿eh? Lo que le dieron los ciudadanos para sentarse en esa bancada no es una beca. Es para que trabajen, para que vengan a las gerencias de urbanismo y gestionen las gerencias de urbanismo, para que vengan a las mesas de contratación y gestionen las mesas de contratación, porque tienen las puertas abiertas y son transparentes. Y todas las preguntas que usted hizo en la mesa de contratación, como usted sabe, le fueron contestadas. Esto no es una beca para conocer las cafeterías del entorno y recorrer las cafeterías del entorno. Esto es para trabajar, y le exijo y le pido que trabaje, que es lo que le pidieron las ciudadanas de Vigo y los ciudadanos de Vigo. Después, señor Gago, a mí también me molestaría que me dijeran esto, ¿eh? A mí también me molestaría. Yo entiendo que usted sea molesto. Póngase a trabajar y déjese de hacer demagogia. Póngase a trabajar, porque no es honrado no venir a las comisiones y no trabajar. Señor Gago, yo creo que usted está un poco perdido, señor Gago, ¿no? Porque usted me hablaba hoy aquí de datos y de información que era un poco confusa, ¿no? Cuando me decía que la concejalía de tráfico, yo no sé, señor Fon, usted debe ser el culpable de todos los males. No le dé caña, déjelos ir, porque si no va a ser culpable usted de todo, porque no tiene nada que ver en esto de los aparcamientos, ¿no? Después usted nos decía que era una situación irregular, después nos decía que irregular no era ilegal. No, están correctamente los aparcamientos situados. ¿Y por qué tuvo un retraso de varios años? Porque le preguntamos a la Xunta. ¡Ah! ¡Flaco error! Le escribimos una carta al Consello Consultivo, que estoy dispuesto a enseñársela, señor Gago. No, atiéndame. Estoy dispuesto a enseñarla. ¿Y sabe qué nos contestó la Xunta? No, ¿sabe qué nos contestó? ¿Sabe qué nos contestó? No contestó. No les gusta trabajar a ustedes tampoco. No contestó. Cando goberna o Partido Popular en Vigo, non transformou, señor Fidalgo, que lo de los floteles Hay uno y escaso, que atienda, que cuando el gobierno del Partido Popular en Vigo estaba en esta ciudad, poco tiempo, porque los ciudadanos no son tontos, ¿por qué no transformó los aparcamientos de Vigo a aparcadoros de xestión municipal? Que eso también lo dice mal usted, señor Gago. Xestión municipal es lo que vamos a hacer ahora. Por eso ustedes cuando gobiernan dan concesiones de 50 años, y nosotros hacemos una concesión municipal de gestión indirecta. De gestión indirecta, no hacemos concesiones. Por eso son de 30. Non só iso, senón que foron en sentido contrario. Sacaron 6 parkings no 2011 a final de mandato, no período electoral, con notoriedade e alevosía, no tempo de desconto, uns parkings calamitosos e ruinosos para os vigueses e viguesas. Non só eso, con cero plazos para os residentes, con cero plazas para residentes. Sabes cantos teñen estes pliegos? O 20% garantizado para residentes. E non só isto, os pliegos nosos teñen que o 80% ten que ir por fórmula. Os vosos decían que a fórmula tiña que ser o 40%. Esa é a legalidade na contratación, non o que facían vos. E nós garantizamos o 20%, ustedes cero. E non só iso, na fórmula valorarase a todas aquelas empresas que aumenten ese 20%. Eso é a garantía e a seriedade da gestión. O voso é unha trapallada. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Señor Gago, seu turno final de 3 minutos. Gracias, presidente. Señor Regades, yo la verdad es que alucino, como usted alucino, ¿no? Resulta que en la ciudad de La Coruña están gobernando la Marea gracias a vuestro apoyo, a su apoyo, pero parece que se lo olvida. Le vuelvo a recordar, la Marea está gobernando en La Coruña y en otros ayuntamientos de Galicia gracias a vuestro apoyo tácito. Si no, estaría gobernando el partido más votado, que sería el Partido Popular. ¿Eh? Es bueno que lo sepas, señor Regades. Es bueno que lo tenga claro, es bueno que lo tenga claro. Muy bien. Me deja continuar, gracias. Muy bien. Mira, yo no sé si usted entiende lo que veníamos a decir aquí, pero me da la sensación de que usted no... A ver, por favor. Me da la sensación de que usted no entendió lo que nosotros queríamos plantear aquí. Nosotros lo que veníamos a plantear aquí es que llevaban 4 años de una gestión nefasta y desastrosa para dar solución a 2 aparcamientos fundamentales en la zona centro de la ciudad. Me dice usted que si es gestión directa o indirecta. Yo lo que le digo es que van a ser 30 años de concesión a una empresa privada, 30 años de concesión a una empresa privada a cambio de un canon, como se venía desarrollando ahora. Cuando ustedes, no entiendo que los que discuten, porque esto no tiene lugar a discusión alguna, es decir, ustedes le van a ampliar una concesión durante 30 años a una empresa para que gestione los 2 parkings céntricos de la ciudad. Y lo peor de todo es que usted hace referencia y se engalana diciendo que van a ser un 20% de las plazas las que van a ser destinadas para residentes. En primer lugar, usted sabe perfectamente que hay una demanda muy superior en plazas para residentes en la zona centro, en primer lugar. Y en segundo lugar, dice que van a tener muy en cuenta las cláusulas administrativas para las empresas, para que las empresas presenten una oferta superior al 20%. Yo le digo que va a ser entre 8 puntos y 14 puntos, y la tengo aquí delante. Eso es la importancia que le dan estas cláusulas administrativas a las empresas que quieran ganar la concesión para aumentar el número de plazas para residentes. Ese es el problema que hay en la zona centro. Es por lo que nos presentamos aquí esto, señor Regades. Mira, hablaba antes del señor Font. Le voy a citar textualmente una frase de la última moción que se habló en el Pleno Municipal, allá corría inicios del año 12, concretamente el 26 de marzo, en la que decía: llevamos un año aún desde que venció la concesión y estamos intentando trabajar con la mayor seguridad jurídica, con una fórmula legal y transparente para renovar los aparcamientos. Mira, como diría alguno, carajo con lo de estar trabajando, carajo con lo de la mayor seguridad jurídica y carajo también con la fórmula legal y transparente. Eso es la participación del señor Font en todo esto. Y le digo más, usted sabe y usted tiene, señor Regades, mire que le estoy hablando, usted tiene en las cláusulas administrativas, en la página 3, tiene donde se refleja que el director facultativo nombrado por la... y se lo leo textualmente porque... El director facultativo responsable de la gestión y del control será nombrado por el órgano de contratación en el plazo de un mes a partir de la formación del contrato. Moitas gracias, señor concelleiro. Moitas gracias, señor concelleiro. Existen. O que ocurre é que o precio, o caro precio que ten ese aparcamento, fai que moitos cidadáns non podan utilizalo. Cidadáns que ou ben por motivos de renta ou ben porque son enfermos crónicos e teñen que acudir moitas veces a ese hospital, non poden soportar o precio dese aparcamento. Uns cidadáns que, polo tanto, están buscando, como poden, sitio donde aparcar os seus vehículos, supoñendo un caos na circulación e un risco para a seguridade vial. E frente a iso, cal é a actitude da Xunta de Galicia? A actitude de mirar para outro lado, non atender as súas competencias, porque é absolutamente claro que a situación do novo hospital é unha competencia da Xunta de Galicia. E máis, en algún momento incluso fala de que intenta asimilar o aparcamento do novo hospital con algúns aparcamentos do centro de Vigo, con algúns aparcamentos instalados en zonas urbanas. Eu me pregunto, os alumnos da Universidade de Vigo teñen que pagar aparcamento? Os empregados e empregados do Parque Tecnolóxico de Valadares teñen que pagar un aparcamento? Obviamente non, porque están en entornos que non existe saturación de tráfico donde é posible ubicar aparcamentos en superficie que sexan gratuitos. Saben a única diferencia entre esas instalacións e o Hospital de Vigo? Que hai unha concesionaria. Entón, para engordar a conta da concesionaria do Hospital de Vigo, se colocan tarifas, en moitos casos abusivas, para que os cidadáns teñan que pagar un imposto á enfermedade, un novo imposto á enfermedade. Saben vostedes quen resulta beneficiado cada vez que un cidadán está 2 ou 3 horas esperando nunha cola? Ou esperando a que o atendan? A concesionaria do hospital, que cobra 2 ou 3 horas máis polo uso dese aparcamento. Entre 4 e 6 euros máis cada vez que un cidadán está esperando nunha cola. Froito desa situación é a reclamación insistente por parte dos cidadáns de que a Xunta de Galicia adopte medidas. O que observamos é que o presidente da Xunta está máis preocupado de contar resultados da concesionaria que de atender as necesidades dos usuarios da área sanitaria de Vigo. Frente a iso, o que temos é que o tema dotacional do Hospital de Vigo é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. É unha competencia exclusiva porque, de feito, ese novo hospital, como ben saben, foi aprobado como un plan ou un proxecto sectorial de incidencia supramunicipal. Que significa exactamente que sexa un plan ou un proxecto sectorial de incidencia supramunicipal? Significa que ten por obxecto regular a implantación territorial das infraestructuras, dotacións e instalacións de interese público ou utilidade social cando a súa incidencia trascenda do término municipal no que se localizan, pola súa magnitude, importancia ou especiais características. E significa, ademais, que este proxecto sectorial ten que garantir a adecuada intervención no territorio desa infraestructura, as dotacións e instalacións que constituyen o seu obxecto, a conexión coas redes e servicios correspondentes e todo iso sin menoscabo da funcionalidade dos existentes. Polo tanto, a competencia de ofertar un servicio de aparcadoiro gratuito no novo hospital é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Unha competencia exclusiva que a Xunta non escoita, que desatende, porque lle preocupa máis facer rendible a concesionaria que as necesidades dos usuarios da área sanitaria de Vigo. O problema non é que non existan plazas de aparcamento, que sí existen. O problema non é un problema do Concello de Vigo, dos residentes do Concello de Vigo, non, é un problema de todos os usuarios da área sanitaria de Vigo. Pero a solución parece que soamente vai a vir do Concello de Vigo. Concello de Vigo que vai a poñer a disposición de todos os usuarios un aparcamento gratuito. Por eso hoxe traemos esta modificación, porque este acordo nos vai a permitir cambiar o uso dunha parcela donde poderemos promover algo máis de 500 prazas de aparcamento gratuito. Eso sí, sempre que o Ministerio de Fomento, o propio Sergas, que está en complicidade coa concesionaria e Augas de Galicia, nos autoricen a facelo como esperemos que así o fagan. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno de grupos. Bueno, nos obviamente estamos de acordo con esta iniciativa, con esta modificación que se vai facer dunha das fichas do urbanismo, pero non deixamos de estar abraiados cunha cuestión que, pola miseria das hemerotecas, acabamos de aprobar un acta de unha sesión plenaria na que a Marea de Vigo pedía, cito literalmente, instar ao goberno municipal para que de forma subsidiaria proporcione unha alternativa de aparcadoiro ao novo hospital Álvaro Cunqueiro, e por unha destas cousas surrealistas que só pasan neste concello, que pode incluso pois parecer un viaxe lisérxico de Alan Gisbert, ese que tanto coñecía Carlos Oroza, O Partido Socialista votou en contra neste pleno. Nós precisamente introducíamos esa cuestión, a responsabilidade que ten o Partido Popular en rescatar a concesión, en evitar esa xestión privada dun aparcadoiro, pero pedíamos unha solución de inmediatez, unha solución rápida. É certo que un gasto impropio. Eu estou de acordo que ter que dar unha alternativa de aparcamento por parte dun concello un gasto impropio. Como tantos dos gastos impropios que este concello leva adiante, este outros concellos, case o 40% dos orzamentos dos concellos deste país, pero nós temos como concello moitas veces que asumir pois a inoperatividade ou casi, digamos, a xestión indecente dos servicios públicos de outras administracións. Por lo tanto, o que estamos aquí é ante a evidencia que decía Marea. Podemos pedir unha moción, o Partido Socialista pediu incluso que incluíramos unha enmenda na que instábamos a Xunta de Galicia a que ese parking que está dentro do complexo hospitalario fora gratuito. Nos aceptábamos esa enmenda, pero decíamos que non tiña que sustituir algo que nos asumimos como posible facer por parte dunha administración local, independentemente ou non de que a administración local sexa responsable de facelo. Este Concello fixo de maneira para nos positiva noutras moitas derivas de xestión dos servicios públicos que o Partido Popular eliminou, por exemplo, até a existencia da Diputación, e foi este Concello que asumiu ese servicio. Non pasa absolutamente nada. Aquí se fixo un teatrillo, se nos acusou a Marea pois casi prácticamente de pedir que ese parking seguirá sendo privado, e nós o que decíamos era que busquemos unha alternativa. E resulta que esa alternativa existe, e que hai unha posibilidade, como moi ben está nesta proposta de modificación, pois que hai unha parcela que estaba dentro do ordenamento urbanístico, pois dedicada ou adicada neste caso para un uso deportivo, e como o urbanismo ten que ser algo vivo e que este ao servicio das necesidades inmediatas da cidade, pois de maneira natural se propón a súa modificación e que dun uso deportivo pase a outro tipo de usos. Perfectamente normal. Se fai unha modificación, se argumenta a necesidade desa modificación e incluso se pide un informe, pois se de verdade aí ten que ir unha pista de fútbol, unha pista de pádel, e realmente pois un técnico municipal di que eso non é urxente. Neste caso, a Xerencia de Urbanismo e este Concello asumen que esa finca se pode convertir dunha maneira urxente pois nun hospital, nun aparcadoiro gratuito. Unha absoluta normalidade que estaba recollida nunha moción da Marea que foi votada en contra e no que nos deixábamos claro a responsabilidade primeira do Partido Popular. Fagamos un debate sobre os gastos impropios deste Concello, pero fagámoslo de maneira seria, porque algúns sí e outros non. Por que estamos asumindo, por exemplo, becas que son unha responsabilidade da Xunta de Galicia e isto non o queremos asumir? E incluso decimos que non ten por que ser permanente ese parking. Eu espero que un cambio de goberno o ano que ven se poda revertir con todas as penalizacións económicas que seguramente, salvo que demostremos incumprimento da concesión, con todo o problema que vai a ser revertir en 100% público o hospital, pois que deixemos de precisar ese aparcamento. Pero, mentras tanto, pois os veciños e veciñas que teñen que ir, por desgracia, a este centro hospitalario, pois que poidan ter unha alternativa dun concello que asume que outra administración non está cumprindo a súa función. Por lo tanto, imos votar a favor, pero pedimos no sucesivo que o debate sexa político e o debate non sexa de cuadrillas cando unha organización, neste caso a Marea de Vigo, presenta unha moción neste sentido e os dous días se nos anuncia que se vai a facer esa infraestructura. Nos parece, cando menos demagóxico, pois que ese voto fora negativo e os dous días pois presenciar pois unha especie de teatrillo no que se anunciaba a apertura dese espacio que esperemos que sea gratuito de xestión directa. Gracias. De los ciudadanos, también en los medios de comunicación, que soportan colas interminables en el nuevo hospital de Vigo para obtener una cita para ir a consulta. Los testimonios y las imágenes en los medios de comunicación trasladan una situación ciertamente insostenible, creando una alarma social real por distorsiones personales que ocasionan, y que debe ser resuelta por la gerencia del área sanitaria de Vigo para evitar a los ciudadanos estas situaciones. Es por lo que proponemos al Pleno de la Corporación instar a la gerencia del área sanitaria de Vigo a adoptar las medidas necesarias para evitar los largos tiempos de espera para una simple obtención de una cita médica en el nuevo hospital de Vigo. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Por el Grupo Marea de Vigo, ten a palabra a señora López Barreiro. Imos votar a favor desta moción, pois sabemos que as filas de espera para acceder ao posto de admisión no Hospital Álvaro Cunqueiro son inaceptables. Nós que estivemos ali facendo no peche durante 15 días, estivemos ali na área de consultas e realmente aquelo era escandaloso. Xente que estaba 2 horas para esperar para entrar en admisión para poder facer unha cita. Aparte desto, xa non só é para o tempo que tens que esperar para estar ali na cola para a cita, senón que logo, cando che dan a cita, ves que o tempo de espera tanto para a traumatoloxía como para a cirurxía xeral, como para o torrino, como para todas estas para todos estes servizos é dun tempo increíble. A ver, para a traumatoloxía hai 3 anos de espera. 3 anos de espera para unha consulta de traumatoloxía. Para a cirurxía xeral, oftalmoloxía e otorrino, as primeiras consultas e as revisións están indo con moitos meses de atraso. No COF, no Centro de Atención Familiar, había 2 médicos, 2 especialistas, un xubilouse e non puxeron outro no seu sitio, co cal agora só hai un, é dicir, a metade do que había. O médico este está que sube polas paredes porque non dá feito. En fin, que se fixo un hospital para supostamente mellorar a calidade asistencial e reducir as listas de espera, e o que acontece é un problema, non é un problema puntual de reubicación, que podía ser, o problema é de mercado, de mercantilizar a saúde da poboación en beneficio dos hospitais privados e das empresas amigas, xa que, por exemplo, en traumatoloxía estánse derivando os pacientes ao Hospital de Fátima e ao Domínguez de Pontevedra. Por suposto, imos a votar a favor da moción. Gracias. Gracias, señora concelleira. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Piñeiro. Gracias, señor alcalde. O proceso de cambio do hospital levou consigo un cambio no sistema de citas. Case 120.000 citas tiveron que ser modificadas no novo centro, ademais das que xa se xeneran na propia actividade. Dentro deste proceso de cambio, a cita deberá ser dada en la consulta. A admisión do hospital está a traballar cos servicios para que a súa implantación, que dispara dependendo do servicio, vaya mellorando. Entendemos que ata a total adecuación do hospital a este novo proceso estánse a producir desaxustes que xeran incomodidades e retraso na xestión da mesma. Iso non o vamos a negar. Entendemos que se deben solucionar a maior brevidade estas incidencias que xeneran malestar na poboación, pero entendemos que lonxe da alarma social que tanto lles gusta utilizar. Falando do tema social e da alarma, xa que estamos pedindo, pois pedimos tamén que resolvan as esperas súas, pois tamén por o tema do cheque social, que se man si moito máis alarmante socialmente. Dito isto, tamén co aprecio que lle teño tamén ao señor Rodríguez Escudero, consideramos que se deben axilizar estas xestións das citas e tamén vamos votar a favor da moción. Moitas gracias. Para pechar o debate da moción ten a palabra o señor Rodríguez. Gracias. Yo creo que el Grupo Popular tiene que hacer una reflexión sincera, honesta, y su compromiso con los ciudadanos de lo que está pasando con el hospital. Hoy, en este pleno, hemos visto simplemente algo de lo que está sucediendo. Esto es un clamor, porque ¿cuándo se ha visto en la historia del área sanitaria de Vigo los titulares de los medios de comunicación, los médicos de urgencia denuncian falta de operatividad y riesgos para pacientes? Los médicos. El Colegio de Médicos eleva a la Fiscalía las denuncias por deficiencias en urgencias. No voy a seguir, porque creo que ya está dicho bastante a lo largo de esto. Yo creo que, señor Fidalgo, esperemos que lo de la ciudad de la justicia no sea como el éxito del hospital. Como usted decía, con ese humor que yo a veces comparto con usted y que tanto me gusta compartir, pero que hoy es un poco agrio cuando vemos la realidad, porque detrás de esto hay la vulneración de derechos profesionales, sociales y sanitarios. Esto no es un problema de un traslado, no. Yo he vivido, no por méritos propios, sino simplemente porque soy muy mayor, Traslado de hospitales. Recientemente en Asturias. Lo he vivido. Como lo he vivido porque por circunstancias personales, familiares, etc. No ha habido, excepto un tema del sistema informático, no ha habido lo que ha pasado. No ha habido. El propio de Lugo que terminaron ustedes. Tampoco. Porque este no es el proceso de un problema puntual, de un traslado con todos los ajustes. Es un problema estructural derivado del modelo elegido y después el haber permitido que empresas privadas ajenas al sector tutelen el traslado, ajenas a la realidad de los profesionales y del mundo sanitario. Yo creo que realmente deben de hacer un acto de contrición en el sentido de dónde tienen que ponerse de parte, de qué parte tienen que ponerse ustedes, porque ya ven dónde le conducen. Le conducen a la nada, al no compromiso con los ciudadanos y a vulnerar derechos por exclusión. Nada más. Gracias por apoyar esta moción a los demás grupos. Rematado o debate, pasamos á votación da moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xerencia da Área Sanitaria de Vigo a adoptar as medidas necesarias para evitar os tempos de espera na obtención dunha cita sanitaria no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por unanimidade. Finalizado o debate do punto 5 da orden do día, pasamos ao debate de moción. Muchas gracias, presidenta. El derecho de acceso a la información es un derecho que reconoce la normativa a todos los grupos municipales, a todos los concejales, porque se considera básico para poder realizar una que es una obligación de las que tenemos desde los grupos municipales de la oposición, que no es otra que fiscalizar también la labor del gobierno municipal. Podía aquí citar todos los artículos del reglamento que hacen referencia a ese derecho y, por supuesto, a la obligación que tiene desde el gobierno municipal a dar información a los grupos. Porque es una garantía más de nuestro Estado de Derecho y porque es una garantía no para los grupos municipales, sino para los ciudadanos. Sinceramente, de forma inexplicable, en este Concello esa garantía y ese derecho a la información no se está dando. Se está impidiendo de forma reiterada el acceso a esa información al Grupo Municipal del Partido Popular, que hemos reiterado en numerosas ocasiones. Incluso hemos llegado a pedir amparo al secretario xeral del Pleno para que haga cumplir el reglamento, sin ningún resultado. Si esta negativa en condiciones normales resulta grave, adquiere desde luego aún una mayor gravedad cuando el funcionamiento del Concello, como es en este caso, está revestido por serias sombras de duda, tal y como hemos visto desgraciadamente en los últimos meses, y que han llevado a la Administración de Justicia a imputar a 4 miembros de este gobierno municipal por graves supuestos delitos: a la concejala de Bienestar Social, al concejal de Fomento, al concejal de Parques y Jardines y al propio alcalde de Vigo. Desde luego, desde este grupo municipal respetamos absolutamente a la justicia y a la presunción de inocencia, pero creemos que es necesario y es obligación de todos los responsables públicos dar explicaciones. Dar explicaciones que en este caso han brillado por su ausencia. Y dar explicaciones que ante esa ausencia de explicaciones voluntarias han llevado a este grupo municipal a pedir una comparecencia en el Pleno del señor alcalde, que lamento que en este momento no esté presente en el Pleno, para que dé las explicaciones a todos los vigueses y, sobre todo, para que nos diga qué medidas adicionales de control se están utilizando y se están llevando a cabo en el Concello de Vigo. Se nos ha negado la comparecencia, bueno, han aplicado, han decidido, parece ser que la aplicación estricta del reglamento es siempre para los grupos municipales de la oposición, no para el grupo municipal que está en el gobierno. Lamentamos que esta no sea una prioridad para el alcalde de Vigo comparecer y dar explicaciones. Esperaremos al próximo pleno en el que ya se habrán cumplido todos los plazos legales y, por tanto, esperaremos y escucharemos las explicaciones que el alcalde de Vigo, estoy convencida de que dará en este pleno. Porque si no hay nada que ocultar, ¿por qué se niegan a dar la información? ¿Por qué? Si no hay nada que ocultar, ponen encima de la mesa la información y nosotros la veremos y yo creo que será bueno para todos. Pero esta negativa es especialmente preocupante en un departamento, el Departamento de Parques y Jardines, que está siendo doblemente afectado por estas actuaciones judiciales. Y además, que lo que es más preocupante, está afectando a su funcionamiento. Porque en los últimos días hemos tenido un ejemplo de la desastrosa tramitación del nuevo contrato de mantenimiento de zonas verdes, que es el contrato más importante que gestiona, desde luego, esta concejalía. Ni queriendo se puede hacer peor. En el último año ha habido 3 modelos de pliegos, 3 recursos perdidos, 2 huelgas de trabajadores y la absoluta inacción por parte del gobierno municipal. ¿Qué van a hacer con el último recurso que ha recaído? Hace ya 10 días que lo conocemos y todavía no sabemos qué acción va a llevar a cabo el gobierno municipal, cómo va a garantizar la prestación del servicio, cómo van a garantizar que con 17 millones de adjudicación frente a 24 millones de licitación se va a garantizar que se presta el servicio adecuadamente. ¿Estaremos ante un nuevo caso de reequilibrio financiero de una concesión en la que tendremos que pagar más dinero todos los vigueses y todas las viguesas? Pero, más allá, ¿cuántos contratos menores firma ese departamento? ¿Cuántos contratos menores han firmado en estos últimos meses? Se olvidan ustedes de la publicidad, de la transparencia y de la no discriminación y están ocultando los contratos. Están fraccionando. El fraccionamiento está prohibido por la normativa. ¿Cuánto están costando a los vigueses los olivos y los setos decorativos? ¿Cómo los han contratado? En el anuncio que acaban de hacer de todos los setos decorativos que van a inundar a nuestra ciudad, qué bonitos son, qué bonitos son. Lamentablemente, la única acción de gobierno en estos meses con 17 concejales ha sido poner un triceratops y subirle los impuestos a los vigueses. Realmente lamentable balance de estos primeros meses con esos 17 concejales de los que tanto presumen. ¿Pero van a comprar esos setos decorativos uno a uno o los van a comprar por separado? ¿A quién se le va a adjudicar? Espero que respondan a estas preguntas con su contestación a esta moción. Muchas gracias. As vacas de Corina non eran tan bonitas. E os chavales en Vilaboa. Tranquilidad. Lle rogo ao público que manteña silencio, por favor. Para fixar a posición polo Grupo de Marea ten a palabra o señor Pérez Correa. Bueno, nós non imos a entrar nunha cuestión estética da horterada padre que supón a cuestión de plantar pois esas figuras setos, como lle chaman. O único un robo que non se lle chame rinoseto, aínda que sea por prurito de licenciado de Historia, que entre un rinoceronte e un dinosaurio desa época hai varios milleiros de anos de evolución humana, e sería un bo exemplo que daríamos aos nenos e nenas de Vigo que por exemplo, os homes e os dinosaurios non coincidiron no tempo evolutivo. Vamos a unha cuestión que non é tan chistosa como o espectáculo desta fin de semana da inauguración do bicho. Vamos a ir a unha cousa que non é chistosa, porque eu entendo que ese anuncio de 15 dinosaurios custará menos de 18.000 euros, porque se custa máis, hai que ir a un concurso público. Se custa máis, hai que ir a un concurso público, porque se non vamos a pedir, obviamente, que se nos informe en primeiro lugar o que di a lei, que trimestralmente todos os contratos menores deste departamento teñen que estar informados, de acordo á Lei 19 do ano 2013 de Transparencia, Información Pública e Bon Goberno. Descoñecemos se esa información está presentada. En todo caso, a Marea de Vigo en previsión, o día 6 do 10, pediu por rexistro, de acordo ás instruccións da base 31 das bases de execución do orzamento, que se nos dera esa información, precisamente porque se todos son facturas menores, neste caso, se foramos incluso a obras, teríamos que ir a 50.000 euros por cada factura. Se son facturas menores de 18.000 euros, pois que nos informen e se poña encima da mesa para que nos pois non podamos albergar ningún tipo de suspicacia. É unha cuestión absoluta, meramente legal, non vamos a entrar en valoracións de outro tipo, o que supón ocupar rotondas ou plazas públicas con esas cuestións e non, por exemplo, con pois pode ser esculturas dos moitos escultores, dos forxadores, da cantidade de xente que fai interaccións artísticas nesta cidade que tamén podían ter un criterio estético perfectamente asumible. Nos imos votar, obviamente, a favor desta moción, porque está sendo unha práctica habitual de concellos en todo o país. E non o decimos nós. Cada vez máis se está poñendo en dúbida por parte das intervencións, por parte, incluso judicialmente, da generalización do fraccionamento de contratos, que é unha figura ilegal. Non é o mesmo, e o decíamos Públicamente non é o mesmo comprar 20 olivos nunha factura que facer 20 facturas cun olivo cada unha. Non é o mesmo. Hai condeas de todo tipo e de toda cor. E de toda cor. E cando digo de toda cor, creo que todos os partidos políticos que estamos, é certo que a Marea é un partido municipalista, pero xente que estamos incluídos en partidos, existen esta práctica en toda cor. A non nos corresponde auditar a práctica neste concello, non noutros concellos, diputacións ou outro tipo de administracións. É unha cuestión absolutamente clara e normal, porque é unha percepción cidadá que se está generalizando pois a compra de determinados elementos decorativos que poden, ao mellor, ser sustituídos por elementos vegetais permanentes, con especies que aguanten mellor as riegas, con especies que non nos requiran tantas podas, o que fan dentro da norma xeral pois moitos concellos para evitar que o gasto en determinadas cuestións que son ornamentais e como todo ornamental secundario, porque o prioritario non é ornamental, pois que nos pensamos que esa cuestión esté en riba da mesa. Isto é de lei, que se nos pase un informe trimestral dos contratos menores e digamos, se fora que non se nos está pasando de outras áreas, pero nos decimos que sí, se nos pasou recentemente de Benestar Social, se nos pasou de Cultura, pois que se nos pase tamén de Parques e Xardíns, cun criterio absolutamente fiscalizador, que claro que é o criterio que temos que asumirnos, e pola nosa parte, pois esta moción vai en consonancia con esta petición do día 6/10 metida por rexistro por este concelleiro que firma, en a que pedíamos precisamente a relación de expedientes de gasto menor tramitados, que está de acordo coa lei e que consideramos que, polo tanto, non ten ningún tipo de problema. Gracias. Gracias, señor concelleiro. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra o señor Rivas. Gracias, presidenta. Bos días a todos. Señora Muñoz, a verdade é que hoxe me sinto asombrado ou noqueado, como di vostede, non? Como portavoz do primeiro grupo da oposición desta cidade, non é normal que vostede non conozca o sistema de xestión administrativa deste Concello e, como non, o do sistema de contratación. É preocupante. Ou minte descaradamente ou é que vostede baixou de Marte. Hoxe, vostede está dejando en ridículo e poñendo en dúbida a xestión dos funcionarios, dicíndolle que non saben como tramitan os expedientes. E iso é moi grave. Vostedes cuestionan a fiscalización deste Concello tan serio e riguroso cunha transparencia absoluta. Vostedes está cuestionando a xestión de servicio de cada área, está cuestionando os servicios jurídicos, está cuestionando a intervención xeral, está cuestionando a mesa de contratación e, ademais, vostede ten un desconocemento absoluto do que é a xestión administrativa das institucións. E, ademais, máis importante, elude coas súas funcións. Non se vea, señora Muñoz, é moi serio isto. Vostede elude coas súas responsabilidades non estando presente no órgano que lle corresponde, como é a mesa de contratación, donde hai a presencia de todos os partidos políticos, donde vostede pode fiscalizar todos os expedientes que se tramitan neste Concello. Traballadores crean que lles corresponde, teñen seu dereito a manifestarse e sempre será un acordo entre empresa e traballadores. Señora Muñoz, a este Concello é o que lle corresponde, e se non creo que debía de leelo, é o plego de condicións público que se fixo para a contratación deste servicio. Un prego que vostede cuestiona incluso na cantidade e nas baixas que hubo en este concurso. Un concurso no que lle genera un aforro para este Concello. E vostede o pon en cuestión. Sabe o que fai o Departamento de Xardín, señora Muñoz? Facer un seguimiento exhaustivo cotidianamente do prego de condicións. E o fai moi ben, señora Muñoz. Un seguimento exhaustivo. Señora Muñoz, vostede, ademais, pon en dúbida a dedicación e transparencia permanentemente deste goberno e deste concelleiro. Mire, señora Muñoz, quen sabe da xestión deste concelleiro e deste goberno son os funcionarios desta casa e, como non, os cidadáns desta cidade. Os cidadáns que se atenden cada día, que se escoitan, e cos que se está permanentemente trasladándolle cada unha das súas inquedanzas. Mire, e é vostede moi atrevida. Eu creo que foi moi atrevida hoxe a falar da situación do concelleiro e do alcalde e do resto de concelleiros que están en este momento nunha situación na que vostede, señora Muñoz, como se atreve a falar vostede disto? Cando decenas e decenas de compañeiros seus están na mesma situación, con comisión de investigación que vostedes botaron abaixo. Pero como ten vostede a cara de vir aquí a plantexar isto, señora Muñoz? Incluso compañeiros seus, señora Muñoz, que comparten bancada aí. E compañeiros co que vostede comparte un Consello de Administración nesta cidade, como presidente do seu partido. E, como non, con unha mención tamén ao presidente da Xunta, que é de seu partido, señora Muñoz. É moi grave o que usted está facendo. É usted moi atrevido hoxe vir aquí plantexándose todo isto. Mire, señora Muñoz, en transparencia este Concello nadie lle dá leccións. O goberno que leva adiante o alcalde Abel Caballero, para que o sepa, non o dicimos nós, o dicen os cidadáns, e o dicen o que foron e o que son os organismos que levan control da transparencia dos concellos, donde lle dan 98 de 100 puntos. É moi importante, señora Muñoz, en este concello non hai opacidade, transparencia absoluta, e non a pode cuestionar vostede, señora Muñoz. Mire, en cuestión de transparencia e dedicación, vostede a nós leccións cero. Non nos pode dar ninguna ejemplaridade en ese sentido. A Concellalía de Parques e Xardíns cunha gran xestión. Mire, os xardíns desta cidade, reconocidos pola OCU con máis de 72% de recoñecimento, están, para que se lle decía un compañeiro seu na anterior legislatura, están niquelados, señora Muñoz, niquelados. Mire, de xestión non nos falará usted. Vostede que ten, porque usted dorme tranquila cada noite, señora Muñoz. Vostede escoitou a señora Lilian que si tuvera un pouco de dignidade se marchaba con ela a estar co señor Feijón para que empezara a resolver os problemas que hai. Vostede pode dormir tranquila. É increíble, señora Muñoz, que vostede nos veña a dar aquí este tipo de leccións, donde máis de 600.000 persoas, 28 concellos están afectados pola súa xestión que fulminou un plumazo nunha mañá, señora Muñoz. Finalizou o seu tempo. Para pechar o debate, ten a palabra o señor Muñoz. Muchas gracias, señora presidenta. Muchas gracias, señora presidenta. Sinceramente, señor Rivas, le tengo que decir a la pregunta que usted hacía. Señor Rivas, non está no uso da palabra. Tiña que ver enseñado eso na súa intervención. Agora ten a palabra a señora Muñoz para pechar o debate. Siga, señora Muñoz. Pues para su tranquilidad, señor Rivas, le diré que duermo muy bien todas las noches porque tengo la conciencia tranquila y eso es algo muy importante. Tener la conciencia tranquila es algo muy importante para descansar por las noches. Mire, ya sabía yo que usted iba a poner el ventilador, que para ocultar y para no dar contestación a las preguntas, porque usted aquí es el concejal responsable de Parques y Jardines y estamos en el pleno del ayuntamiento y su obligación es dar cuenta de su gestión y estamos hablando aquí de la gestión municipal y usted y sus compañeros de gobierno están gestionando fondos públicos todos los días y tomando decisiones sobre fondos públicos todos los días y claro que tienen que dar explicaciones en este pleno municipal y no, las dudas no las pongo yo encima de la mesa, las está poniendo la justicia, señor Rivas. Yo no se escude detrás de los profesionales, no se escude detrás de los funcionarios y de los órganos de control que hacen su trabajo. Aquí el único que no está haciendo su trabajo como debe es usted. El único que está maniatado y que no es capaz de dirigirse porque no tiene autoridad a la concesionaria cuando tiene a los trabajadores en la situación que los han tenido.